¿Qué un bochinche te sirve de qué? Pues no mucho. Non teño ni idea. Son a mosquito, a cousas así de animaliño. Pois na rúa poucos acertaron e agora retámolos a que adiviñen vostedes o que significa a palabra bochinche. É un dos termos que acaba de incorporar por primeira vez o dicionario da Real Academia Galega. Viñemos surfear, que xa se pode dicir así, a unha libraría. Isto é, a facer galeguística, o estudo da nosa lingua e da nosa literatura, a buscar algunha desas palabras novas que xa aparecen no dicionario, como gazano ou gazana, o que sobrevive, malvive en Gaza. A Real Academia suma ao dicionario un cento de voces. Antiincendios xa é un termo oficial, tamén ludoteca, e agora aparece rianxo, que é moito máis ca unha vila. Rianxo, Non sei, nin idea. eu nin idea. Así como palabra que non sexa o nome da vila. Non teño nin idea. Non sei. Non teño idea. Que lle ven a cabeza? Non sei, algo dun río. A verdade é que nada. Rianxo aparece. E ben, conxunto de produtos da horta. Vale? Lugar dentro dun mercado no que se venden estes produtos e tipo de mandil curto, xeralmente negro, adornado con fitas de veludo. Non sabía o que significaba, non? Tamén hai novidades que resolven dúbidas. Agora, aditivo é unha cousa e adictivo outra. Ler é adictivo. Xa nos gustaría que houvese máis adicción. Pero é verdade que a xente cae, A xente cae, despois sigue lendo. E bochinche, pois é unha taberna ou un posto de comidas nunha romaría. Non confundir con bucinada, que é isto outro.